me iluso. De boga uso hasta para falar coayuso. No creas que por hacerme guay, pra y sosa, Insta. Coja hasta California o abro con Time Only Fans. Es que no es ni medio normal. Todo que yo quiero es miña lengua. Ni que con el amor, y en cangas. Pero cuando sayo a ligar. galego tamén mola Abre moito máis que unha porta Listo para triunfar No amor e na vida en xeral Polo civil ou polo penal E falei todo este castelán para nada Agora son un puto bacala Na vida coñen un xaxe e unha pala Fala galego estarás no Valhalla Jala, si o oh. Fala o galego, non é difícil fala lo mellor que feijo Pode ser normativo, ser reintegrado Ai non quero meterme a túa lección Non oh, non é xanjenjo Non é por un nin tampouco panjo Que non veamos de fora a darnos unha lección Que facemos moitas como máis do churrasco Moi boas, benvidas, benvidos A unha nova entrega, esta xa tardaba porque houve aí un parón no medio polo, polo día 12 de outubro que cadraba en festivo e nos en festivo libramos, non si, sí, Eva? No, sí, sí, é pájanos igual, ademais. Claro, é pájanos o mesmo, librando en festivos. Moi boas, Genidor, ben a Patiño en Twitch, este, este programa, este subprograma ou subproducto de Alobeira Today. Oxe, oxe imos falar eh, de neurolingüística porque temos a unha a unha super experta eh, autodidacta no tema eh, pero antes de nada o tema da semana ou da quincena ou das tres semanas ou catro que levamos sen facer nada Eva Patiño eh, veu a ser o tema este de, da Galiza profunda a xuiza que denegou a custodia a unha mai porque por dicir que vivía na Galiza profunda. Cousa que a xente xa aproveitou para tirar aí, veña, vamos a coller likes aquí, a coller visionados e de todo, e estáse senos indo un pouquiño das mans. Imos ver, eh, en troques de dicir tanto o de, o de, ai, eu amo a Galiza profunda, etc., etc., Eh, non estaría ben eh, que fóramos a Galiza profunda a revitalizar o rural e darlle un pouquiño de pulo, eh, para que os que vivimos realmente na Galiza profunda, non na Coruña, nin en Vigo, nin en Santiago, nin en Pontevedra, eh, poidamos ter os mesmos medios de locomoción que nos cobren eh, polo lixo e nos lo recollan tantas veces como llo recollen os das cidades, etc. etc. No, penso eu, eh, que o que opines ti, Eva, agora lanza, ou mentras eu vou mirando por aquí o chat a ver que, que pasa. Home, a ver, eu teño aí, teño aí moitos sentimentos encontrados. Primeiro, para min, a Galicia profunda, tal e como tal e como parece que eu quero dicir, non existe. No sentido de que nada está tan longe. Porque eu estive na lobeira. E, podo vos dicir, home, a ver, eh, Galicia, o centro non é, eh... pero, Poñe eu aquí na sí. na historia que non lin, estou escribindo unha cousa, pero pero non a lin. Entón poñe eu aquí que era a mí, eu vivía na Galiza media, media tirando a a, a superficial. Ves o mar, ¿no? eh? Desde ali ves no, o mar. Sí, eh, e non vir vida, eh? De de, de a zona de Narón e eh, Ferrol e eh, todos chegan non vira estás, vida. Como digo eu, estás es lonxe de todo o o o suficientemente lonxe e o suficientemente cerca ou preto é eh, bendito eh, para, para estar tranquilo cando queres estar tranquilo e ter xente cando queres ter xente Eso... pero non hai cobertura por exemplo, moi mal o non moi... cali... Exactamente, pero eso é o que trae a despoboación do rural, que, que non poñan cobertura, porque pa, claro, pa 12 casas que somos e tres internets que hai ali, pois pues, pa que van poñer como ah, como que le traballas, como te le traballas dende a Lobeira, non podes tener traballar este home para facer unha vez un directo, conseguir meter nun orreo, bueno, unha cousa. <laughs> e non foi dunha maneira humana. Bueno, bueno mal, eh, mal. que te, que temos que dicir a isto, Jenny Dorf, a isto de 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 da Galicia profunda, que che falen a ti de profundidade. <laughs> a ver, eu crecín nun pueblo suizo de 7000 habitantes, tampouco é que sexa A, a urbe, o, a urbe a máis grande do mundo. A urbe máis grande do mundo, así que é, é, que eu saibo crecín bastante ben, así que a Galicia profunda máis ben é un problema político, máis que o der, derivado dos tantos problemas políticos e sociais que, que temos na Terra, non? Porque, por exemplo, hai dúas fins de semana que sou a mi irmán, como é posible que eu tarde 17 horas en avión en chegar a Galicia desde Trento? xa... Bueno, a min asombrame bastante máis que tardes 15 en chegar en tren a Barcelona, pero ou a Zaragoza. Pero bueno. O sea, que eu noto eh, tamén, é eh, é curioso, é curioso. Eu noto tamén nestes últimos 10 anos, non, desde que vivo fora, que de cada vez hai menos servicios, hai menos transporte público, hai menos voos eh directos a Galicia, Entón, claro, despois a xente fora ten esa idea de, uh, Galicia é ser non? bueno, vou eh, ir saudando a xentiña que se está a conectar por aquí. Vale, temos eh, o Anros López, eh, moi boas, Anros López, eh, benvido a unha vez máis a unha transmisión en directo da Lobeira Today. Moi boas a corte do director, que di neuromovidas. <laughs> imos falar de neuromovidas, que da bautizado, eh, pero, ollo, ollo, aquí imos falar de neuromovidas, de cousas que trae a lingua, do que trae a lingua e todas estas cousas. Temos aquí por primeira vez, por primeira vez a Descifrando a Historia, ao cal lle damos tamén grazas polo seguimento, así como a Daniel Tres Martí, a Ulex Nokami, eh? tamén grazas por seguir a Lobeira Today, por facer máis grande esta comunidade. Somos xa 274. Eu coido que acabaremos o ano por, por rondando os 300. Podería ser, Eva. Ti como ves? Bueno, ainda o sabemos superar, que espera que teño que facer máis propaganda eu. Nadie me quere ver. Mira, digo un día no choio. Digo un día no choio. Xa da temporada pasada, eh? ¿no? Porque os, martes, cada 15 días, pim, pam, pam, boa, boa, non sei sé o que. A xente, daquela. Agora, eu, eu vou ser o galloso da lobeira today, tanto eu aquí entrei e vou estar Daquela digo, bueno, en Sajuara hai un martes que falo de falo con outra cadiatista de saxo, eu que sei, o mellor parecía máis, bueno, que dá, que tú por que tardará, máis que tonterías e tal, esta semana. Ois, imos falar de neurolingüística, isto xa non é unha tontería, nada, non me fan nin caso. Eu, Pasan de ti. Eh, eu, eu cando... pero cando peguemos, cando peguemos o zambombazo, ese xa pecharon portas, entendes? A ele xa nos lle vamos a ter caso cando se xa xamos famosos e, e cheguemos aos sitios con guardaespaldas e estas cousas. Eu sigo soñando con iso. Eh, mira unha cousa, dinos aquí a corte do director que, a ver, o do caso, o do caso desta muller ten o seu aquel porque ninguén se pon a falar do que hai atrás do caso, máis alá dunhas palabras desafortunadas. Eh, dinos tamén que eu, Fran, eu, estou eh no eixo Atlántico e pero sen cobertura, claro. El tamén o sufriu, eh, que el tamén estivo na Lubeira. Eh, aquí por aquí estaba o seguimento de de, de a historia. Temos por aquí a dos do Rei que o ides poder coñecer mañá, eh? Mañá coñeceredes a dos do Rei e a María Sabarís, que están detrás do eh podcast Fora de Mapa que precisamente, que Dios sea, é que todo fiado sin querer, daste conta, sin querer vai todo fiadiño, que precisamente o último episodio do Fora de Mapa trata do Subtirol, que é a zona en onde vive a nosa convidada de hoxe, que é Jenny Dorf, que nos vai comenzar a falar que iso, ois, que, que, que é iso da neurolingüística? Porque eu estiven buscando e saliron mil historias de marketing, de programación neurolingüística, de non sei que, ajarro o brazo por aquí, mira pa lá. Pero que é realmente a neurolingüística? A ver, quizá iso, o nome máis correcto sería a neurociencia da linguaxe. Olé. Eh, que é unha cousa que xorde máis ou menos nos anos 80. Ou seja, é unha ciencia ou unha parte da lingüística moi, moi recente. Eh, ainda que ten, bueno, as orixes, pois, no siglo XIX, cando Wernick e todos estes que estudaban os, os cerebros dañados, non? o <coughs> sea, mm, por exemplo, todos escoitamos falar igual algunha vez da área de Broca, a área de Wernick, que están eh, relacionadas co, co uso da linguaxe. En realidad, eso é unha, eh, é unha parte da, da lingüística que os estudos contradícense constantemente uns a outros. Pois non non será non será un rollo magufo isto. Non, non estaremos aquí falando como da homeopatía. <laughs> non, o que pasa é que claro, é moi difícil eh investigar nun cerebro vivo, porque non podemos abrir o cráneo e bueno, claro, por nos aí a, a ver que pasa, entón, que fallo, sempre, claro. Eh, están son... os tipos, están os tipos de Bayer da Segunda Guerra Mundial dicindo, "Ves, ves Si nos colleran os iso. Eh, entón, humor, claro, negro. Un... humor negro, humor negro da Loeira, nada, tranquilos, non pasa nada. É unha cousa que, que que se fai sempre por por métodos indirectos ou ou así, entón é, é máis difícil chegar a unhas conclusións eh perfectas, ou a Traba se me lengua, tal, porque ando pensando se, en. Se varias lengua la traba. tal, sí. Pero bueno, para, para empezar, ellos no son ni neurocientífica, no. ni lingüística Tampoco son comunicador. <laughs> Tranquila. Tampoco un comunicador estilo, y vale, Eva tampoco que... es comunicadora. Y acabas de autodefinir ahí nada más y nada menos. No, no se fue barato. No se fue a, No, pues Tomo Rodrigo Vázquez. No, no. Dijo, son o Galloso de Aloveira Today. Oyo ahí, ¿eh? ¿En, qué, en, en donde quedo eu? que son o presidente. Claro. <laughs> que a carallo sabe quen é o presidente da <laughs> TVG? Bueno, en fin, eh, o caso é, o caso é, aparte de que de que aquí eh, está Paco da Corte do Director dicindo que o oso o está a mirar mal, pero non é un oso. Non é un oso. Paco, é unha é unha xama. <laughs> É unha llama, é unha llama. Eh, imos ver. Eh, empezas a investigar o tema este da neurolingüística que eu estaba un pouco así co chat aí neste momento. Eh, vanse contradicindo uns aos outros porque, claro, porque obviamente é difícil de estudala. Claro, porque que queram, iramos queram, ou non todo o que teña que ver coa linguaxe ou coa lingua humana está moi cargada de cultura tamén. Hm. E moitas veces é moi difícil separar o que é puramente linguaxe do que puramente cultura. Casi imposible. Porque, final, Eu diría imposible. que en ocasión é prácticamente imposible. É imposible. porque... imposible. Entón, en moitos, moitos estudos que fan, pois, a un entre sempre a duda se, se se ten, por exemplo, moitas veces non se ten en conta a clase social das persoas que, que estudan. Hmm. E ter unha clase social alta, ou seja, ter máis recursos para poder acceder a un certo tipo de, de educación, vai cambiar tamén a tua, a tua linguaxe, a tua lingua e a tua maneira de actuar e a tua cultura e todo iso. Entón, é unha cousa que está aí ainda un pouco... Está bailando. Pero sí. o caso, o caso é que eu sempre falei... Corríxeme, se me... Ti se ves que digo unha burrada, dimo, en serio, non, non te cortes. A eh, estamos afeitos aquí. No patiño en Twitch, verdad, Eva? No patiño en Twitch dicimos burradas e desdicímonos e imos así sin problema. Somos anarquía Digo, eu... pura. Sí, anarquía, é, é máis, anarquía. O máximo guión que fixen, ti mira, o, o, o máximo guión que fixen e non lín. Xa está. Foi todo o que escribín pa hoxe e non lín. Dixen o máis ou menos como me veo a cabeza. Eh, unha cousa. Mm... Eu sempre definín, eu sempre a, a, o tema da, da neurolingüística como eh, o que nos ven a explicar eh como se forma a linguaxe, como como procesa a linguaxe a nosa cabeza e tamén vale un pouco para definir como actúa eh as determinadas os determinados inputs do do ambiente no que está esa persoa, no, para desenvolverse nunha linguaxe e que tamén todo ese linguaxe trae moito cola detrás, no? que falábamos antes antes de comenzar o directo, de que trae moita cultura, no? que uh -huh. xa acabas de decirte que, que é prácticamente imposible en algúns casos desligar esa cultura desa de linguaxe. Sí, basicamente sería pois pues, eh, como o noso cerebro a través da lingua, a través da adquisición da lingua, vai cambiando a estructura neuronal unha vez pensábase que, ali, que o cerebro estaba dividido en partes concretas e que cada parte do cerebro se dedicaba a unha, a unha función, non? Pois, isto dedicase a lingua, esta a glutición, isto eh, a respiración. E a, a, día de hoxe, cos escáneres e todas estas cousas, estáse descubrindo que en realidad son, no, no caso da lingua, non só entran en xogo as, as zonas que se sabía que tiñan que ver coa lingua, mas tamén moitas uh -huh. outras, como por exemplo, o todo que ten que ver co coa coa motoria, non co movemento do corpo, porque despois de todo, sobre todo, bueno, porque quen fala está facendo uns movementos ou ben co coa boca, coa lingua, co turno, sí, ou ben coas mans. Iso que nos diñ italianos, españoles e gregos que xesticulamos moito con respecto á xente do do norte de Europa, non? Que sí. que somos moito máis que parece que nos estamos mesmo pegando a veces. Uh -huh sí, pero non, sí, pero non só, non? Porque a fin e a cabo saber é dicir, producir un son... É dicir, eh, a nivel, imagínate, pois a linguaxe que poida aprender eu, eu agora que me poña a aprender alemán, por exemplo, con respecto a unha persoa que aprenda a linguaxe de signos, cambia completamente onde onde se xeneran todos esses pulsos na, na cabeza. É dicir, as, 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 sinais na cabeza funcionan, van por outro lado, non? É sempre lingua, entón sempre van se van usar as mesmas áreas eh, tanto nunha lingua vocal como en lingua, neste caso sin nada, non? Sí. Porque é lingua, é gramática é, é fonética ou que, bueno as, as linguas vocais teñen fonemas as linguas eh, sin nada teñen queremas, xaman de así sí. eh, Que complexo Sí, non sei nin como explicálo a ver. Non sabía, non sabía nin que existía esa palabra de querema. O de querema, invento, eu, eu, eu dicía o cando se era, se cando, cando era castelán falante, dicía, mama, botasme querema." Pero... Foi a única vez que a dixen. Foi a única vez que a dixen, pero polo resto Está ben, está ben. Ves, e dicías que non sabías nada. Joder, pois pues mira, xa sabías máis que a min. A ver, é que... No, Eva, ti que dís? Estás moi calada, oxe, que estás? Tamén, ponendo... Estaba moi atenta ao, ao, que dicía do... sobre a lingua de signos e tal, que é unha cousa que na miña, ca... na miña casa causa moitísima curiosidade. A miña maior... A, a miña maior sabe cousas moi básicas en, en braile e ten moita curiosidade tamén pola lingua de signos e sabe escribir en, Bueno, ela escribe igual vale, en puntos e raias Braille, en... Sin... Braille. Non ou outro, o, morse. o dos militares, concho, morse. morse. Bueno, Sabe morse tamén. Ela ten moita curiosidade por todas as cousas que ela estaba atendendo. Eu sei dicir Eva. Eva. Claro, é que eu teño tentado, un nome moi xeitoso. Eu o Fran, Fran esquecime. Sabía o poñer algún día, pero si, sí, pero esquecible completamente. Eu sei que o meu signo, dixo moi miña prima que que signa que ela estudiou a edición en linguaxe e este. Frank. Son Fran. Eu son Jenny. Foi la Claro, pois pues Jenny. Claro, pues, yeah. no, eu fiz 4 eh... anos de lingua de signos. Eh, ao oh, principio guay. eu notaba eres, que Oye, eres eres a superpolíglota. No, no. Me cago en diola, hasta está <laughs> falas lingua yo, de signos, no. macho, me cago en Hades. Esta muller. Eh. <laughs> no, pero si sí que aí, por exemplo, eh eu notaba como o meu como o meu cerebro se estaba modificando, esa foi unha cousa bestial. Unha porque Foi cando che empezó a interesar, Jenny. No, en realidad xa, xa viña de antes. Pero quizáis aí si sí que un pouco lin un poquito un pouco máis ou interesei un poquinho, un poquinho máis. Ademais, porque coincidiu con que deixei de traballar de taquillera no cine e empecéi a traballar na escola con, con nenos pequenos. Entón, uh -huh. facéndolle clase de alemán a nenos de 3, 4, 5 anos que non teñen nin papa de alemán. Sobre isto, <laughs> en... sobre isto volveremos máis tarde Quedadevos porque vai haber un xogo Aquí coa Jenny con iso De, de que lle deu clase a nenos e tal mmm, quedadevos, non vos perdades esa parte que vai estar moi ben. Pero digo eu, eh, como, como, como afecta realmente, é dicir, é que non, non, non me ven a pregunta exacta, non? Como, como afecta unha lingua A, a unha lingua a maiores, no? eh, a, un, a un cerebro, por exemplo, monolingüe ou a un cerebro bilingüe. Como cal é a diferencia, non? A ver, por exemplo, dice que os eh, bilingües ou plurilingües es, teñen máis facilidade de, de, mm, cambiar de, de cambiar o foco das, do que están concentrados, non? Por exemplo, tú a un monolingüe lle mandas facer dous traballos en secuencia e vai necesitar para o segundo traballo máis tempo de adaptación que o que faría un bilingüe. Un bilingüe termina unha causa é capaz de empezar coa outra. Se xa é capaz un pouco de, de separar na súa cabeza as, as dúas tarefas. Ao monolingüe costa un poquinho máis. Ou, por exemplo, o xente bilingüe ou plurilingüe ten maneiras de resolver problemas de xeito moito máis creativo que unha persoa monolingüe. Porque, claro, porque vai collendo das distintas linguas, das distintas culturas, e, e, Sí, nas sí, sí. distintas educacións ao final. Eh, vai entrelazando as ideas de xeito distinto, en cambio o monolíngue un pouco así, non? O sea, hai un camiño posible. Claro, para facelo decir, fácil, eh, Para poñelo máis fácil aínda, para xente <laughs> sí, como a <laughs> min ou, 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 <laughs> ou é, peor. é dicir, eh, <laughs> dicir que o plurilingüismo eh, axúdanos tamén a ser a adaptarnos mellor aos cambios, non? claro, é dicir, claro. provoca, provoca en nós tamén na, na nosa maquinaria aquí cerebral eh, a facilidade de adaptación ao cambio, pode ser? Sí, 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 é eh, iso Mira, que curioso, eh, Eva, non con flipas la... con iso Pois <laughs> pues justamente eu estaba así dicindo, estaba pensando eu nunca fala para... catro idiomas É eh? que, que, estou lle tirando da lingua estou tirando da lingua porque está moi calada non no, notades que está moi calada Eva, oxe Un poquinho Mira, eu hoxe venho con toda a curiosidade do mundo por isto, porque eu xa quero eh, xa, xa quero leválo ao meu terreno de, xa quero pensar que todos os bilingües xa somos seres superiores sabes? A ver, vou pedir, xa... voy, voy pedir al Cric que, que nos explique esta historia porque di que, eh, que fala tres idiomas, está aprendendo un cuarto e a multitarefa cada vez vai a pior, e os idiomas tamén Explícanos iso porque igual caenos un mito aquí, igual acaba de dicir a Jenny aquí que, que as multitarefas son mellores cando eres plurilingüe e tal, que pasa aquí? Que pasa que Pero cando pasas que... de tres linguas vai a peor? <risa> <No>. <risa> vale, Pero iso que dicía eu, que moitos estudos contradícense, o sea, no 2017 sai unha cousa, no 2019 sai a, contraer, a contraria. Entón, é, é así todos os anos. Por exemplo, en, pola contra, os monolingües adoitan ter mellor vocabulario que, que os eh, plurilingües. Bueno, iso non fai falta que o xuren. Eso non pode dicir ninguén que non. Porque ao final, eu vime moitas veces respondendo yo ao meu xefe en, en Baixes Baixos en galego e a miña muller en inglés e cousas así raras, sabes? Moi tolas. Moi tolas porque realmente a mí nunca me pasara iso, pero de repente decía lle, pues, non. E quedábame e decía, no, no sabes, corrixí aí. Eu, por exemplo, teño a sorte que meu home tamén fala algunha que outra lingua, entón na casa, pois, é un, un co a lo, a, lo loco, ou seja, lo loco. mezclamos todo. Pensa que eu, máis ou menos todos os días, uso cinco linguas distintas, todos os días. Hostia, macho. Entón, Vai, mate, claro, claro para, un... para, Ten un punto que, que a cabeza fai corto circuito. Aos que vos molen estos rollos, aos que vos molen estos rollos, eh, recomendo vos moito, hai unha, unha charla do, do Cotenol da eh, Inma Gil Robledo, creo que, que é periodista na BBC, en esta, tiña unha canle de Youtube que se chamaba un, unha, un, unha vida en galego, unha cousa así, pero está abandoada, e ten xa varios anos sen, sen publicar, pero faime graza porque o marido é nesa, nesa conversa, nesa charla, no, do Cotenol di que o marido é iraquí. Claro, ela é neofalante, galega, é dicir, entón as nenas eh, aprenden inglés na escola e na casa co pai falan en ir aquí e con ela en, en, en español e en galego, entón diz que hai un batiburrillo e di algunhas frases moi graciosas non podo reproducirlas porque non me lembro pero di algunhas frases que son a caña, é dicir a nena mezclando inglés ir aquí e español, e, o sea é galego e flipas pero a min pasaba, eu crecín en Suiza non meus pais, castelán falantes ou galego falantes, bueno, mezclaban un pouco todo, o, o, o castelán que se fala en Galicia, non? Uh -huh. Eh, despois na rúa, pois o alemán, eh, miraba tele en italiano. Entón, eu nese ambiente, cando algunha vez cantaba Alborada do Celta, era, dixo o sobrinho tío, entrar en balaídos, dixo o sobrinho tío, se vinchemo la partita, pago che socio río. <risa> <risa> se vinchemo la partita, <laughs> ¿No? No, se vinchemo la partita tiña cinco anos, o Claro, pero... pero era, mais normal era normal, era normal. E que é despois, quizáis, cando entras na escola, cando te empezas a dar conta que estás mezclando, non? Sí, sí, eh... sí. <laughs> a ti pasou xa algunha vez, Eva, o de mezclar termos? Mira, a mí... Eh... A mí pásame moito a falar en castelán. Porque non... Porque eu falo moito menos no traballo que tiven antes de agora, falaba moito castelán e escribía moito castelán. De feito, o que me pasou moito coa escrita foi que rementei a ortografía do galego. Creo que xa, xa teño recuperada. E sí que me pasaba moito castelán. Cosa da que xa sabedes que pasa, que moitas veces dá risa porque soltaxe aí a palabra en galego e da... A mí nunca me importou. Solto-a porque tal. Eu estaba pensando agora en cando eu aprendín non é unha lingua, é unha, unha lingua, pero é, porque é unha lingua escrita, que é a linguaxe HTML, que isto xa fai falta Estaba che vendo a caras, iba a che dicir, iba a che dicir, coidao que non teño rombos aquí hoxe. Eh? No. <laughs> coidao aí, eh? Bueno, eu xa contei unha vez que o inglés, o inglés de facer as beiras controlaba o todo. Cando era nova, viñan os barcos estes de marilleiros no, no, pero... feitos. Pero no, Pero vamos no. a que. Pero vamos a ver. Aquí creamos a mazá de Eva, creouse es profeso para sacar os rombos da do patiño. Antich. Tomo nota aquí para falar do do, do inglés das que... beiras. Deixame no, pero por... a linguaxe HTML que é unha linguaxe escrita somente, pero que ao final é unha unha linguaxe porque mm, sí. ao principio parece que vas de risa, pero despois esta hora xa non se utiliza, claro. É unha lingua mm. morta como o latín. Vai por Dios. Si recuerdo... Va evolucionando con numeriños detrás, de, de ¿no? 3.0, 4.0, 5.0. o que pasa vez que, é que agora para, para, para programar... A ver, eu supoño que se utiliza en orixe, pero ti agora para programar tens a tua app e vai como, mm. como a por placas e tal. Pero non... Mais gráfico. Claro, incluso para escribir nunha página web tiñas que usala. Eh, eu recordo eh, escribir Válido vale, coordenador, estar escribindo, era a miña cabeza estaba usando HTML cando non facía falta igual. E que te teño moito este recordo, pero ademais obsesionei me moitísimo con el porque eh, era era unha linguaxe complexa, eh. Quero dicir, todo aquilo que vías ti na pantalla que dice, a, mí, a mí non me di nada. No momento que te empezaba a decir cousas é como super brutal, sabes? Que bueno, eu creo que se utiliza ainda eh, na orixe da programación. E si que sí, recordo que sí, escribir un que correo sí. a un cliente e na miña cabeza estaba o, HTML, eh? como se estuvese programando, a miña cabeza iba por libre. Pero digo, eh, o HTML, no. o final, é unha cousa, é unha modernidade, non? que HTML 4.0, HTML 5.0, é como se si cada vez que sacara unha actualización o dicionario da Real Academia Galega ou da Real Academia Española e puxeran español 2.0, español 3.0, sabes, en plan, ou se si a revisión no. non era tan tan gorda, 3.1, 3.2, sabes, que disti, no? É que cambiamos solamente al por, por al bóndiga e corriximos o de concreta que non nos gustaba. Pois esas cousas, no? Imos ver aquí o que di o Alcriques é ou al Criques, non teño claro, e que nos di que nada, que, eh, que tenga a impresión de que cada vez fala peor todas. Supoño que iso lle pasa moita xente, pero o de facer varias cousas á vez e cambiar de contexto xa sempre se me deu de pena. Son moi espeso. Pois, home, iso irá coa persoa tamén, non? Eh, aí é supoño que habería tamén que distinguir entre bilingües precoces e bilingües eh, Aprendidos. Que, aprendidos, claro. Sí. Xente que, que aprende segunda lingua pois pues, despois dos da adolescencia, non? Hmm. Sí. Sí, sí. sí, sí. Mira, isto sí. sí. é cousa fácil. Se és un pouco berzas, eu, eu, por exemplo, eu son moi zoupona. E non que aprendas a idiomas zoupona igual, dijo eu, quero dicir, tampouco... Claro, non, non, no, eso está claro, eso está claro. Mm. Eso a ver. Claro. É dicir, se si, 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 xa de partida con cinco anos eh, se che caen os tenedores das más, eh, sabes, tropezas cada tres pasos, etc. etcétera, etcétera eh, a cousa sería non te metas a algo que precise moita coordinación, sabes? Eu, é, é dicir, eu diría, no, mira, a baile no. A baile non te metas porque no. Vale, sí, para, ou para sí, intentar, ou intentar o... coordinar. Iba a decir, oh, Eu eu son ese exemplo de zoupona que que se me metiu na cabeza que non podia ser tan zoupona e fixen o curso de de monitora polivalente de gimnasio e acabei dando clases de fitness que levan baile, esta cousa. Si, sí, si, sí, si. Sí, con Eu, bueno, con bastante éxito, todo hai que dicilo. Ahora vou a baile galego. Está me dando janas, está me dando ganas porque estou vendo aquí o reló. 30, sí. e, e imos fiando. Isto é unha fiada todo. Entón, vouche <coughs> facer Eva, vouche facer unha pregunta e despois voulle facer a a a Jenny, vale? Ti Eva, vale. Eva Patiño, estiveche algunha no. vez no luar? No. Non. Non estiveche no, no luar. Non me chamaron, non no me chamaron. Non se entende, tí... pero non. É es Que ivo facer eu ao luar, eu? Ah, pois pues mira, vos pues, e ti Jenny estiveche no luar? Unha vez. As... Unha vez sola. Una vez, Chegoume. Ben, eh, os que non saiba desde que vai todo isto, así, así, eh? Imolo, imolo deixar así. Un momento, vale? Os que non saiba desde que vai todo isto, convido vos a que cando acabe esta conversa, vale? Moi boas caramelo, benvido, moi boas quirtas, que non dixen antes, eh, que, que dixo, eh, como andamos? Eh, resulta que eu tiven unha conversa da Lobeira eh, tivemos unha conversa da Lobeira, a Jenny Maseu, no meu estudio móvil, eh, na, na, na Lobeira, dentro do coche, e era cando o Instagram, aínda foi por Instagram, e era cando o Instagram estaba a mudar da hora ás 4 horas, unha cousa así e tal, o caso que non levou moi ben o cambio. O, o Instagram non cambiou moi ben na Lobeira. Entón, a hora de conversa empezou a fallar, empezou a entrecortarse e perdimos unha anécdota Que, que, que esta muller, que Jenny, contara xa no Deítate fora, no Deítate no, no, non, no como, non. No, no como que non, no como que non radio contara unha anécdota sobre unha vez que estivo no luar e eh, que foi o que pasou. Por que te chamaron o luar, primeiro de nada? Bueno, chamaron para facer figurín ali no no escenario, para facer de comparsa, para, bueno, facer que, que tocaba o playback. Ele el bache a viola boa ou a mala? Non, non, collín un violín que nos deixaron por ali, que pobre... É dicir, tenga trezo, ten trezo musical, <laughs> sí, sí, sí. que bon. Polo menos, sí, si, sí. Vale. Con entón, unhas eh... condicións un pouco raras, pero bueno. Logo falaremos das condicións. <laughs> eh a quen lle iba a desfacer así o, o, o atrezo musical, o atrezo viviente no? Porque se si hai beléns, se si hai beléns vivintes, no, sería atrezo vivinte, no? Ti vas sí. A, a mover as más e mm. a fazer como que toca sin facer nada. Pois pues era o especial de Noite Boa. Anda. Eh, creo que foi no 2004. <laughs> 2004. si, sí, por aí ou 2007, ahora xa non me lembra E, eh, bueno, pois pues estaba, que so, que eu que sei, estaba este a María Manuela, Joan Rubia, estaba Rosa, a de O en Triunfo. Di aquí a mama que que en directo sempre hai que tocar. Eu tocaba igual. O que pasa que non se descoitaba nada. E eh, bueno, estaba tamén este señor de Almería. Un señor de Almería que pega berros e que dá patadas eh, no aire. Daquela eh, tiña eh, os pelos rizos. Tal cal. Coido que se chama David Gisbal ou unha cousa así. Eu tiño sí, uns bonecos sí. que se chamaban que... Guisbal tamén. Eh, hasta pronto en alemán. <risas> Bisbalt. Bisbald. <laughs> vale, pues eh, David, estaba David hasta pronto, eh, que, que estivo en Operación Triunfo non non lleganou a, a Rosa de España. Entón, que pasou aí? Que, que, como foi o rollo? Empeza, empeza o rollo tal? Empeza tal, nos as probas fixémoslas cos bailarins Porque el non es, por, por supuesto, o gran Non podía estar nos ensaios E, e nada, nos puxeron así en fila no, no escenario e, Empeza a actuación, era unha balada E a certo punto nesta balada o tipo ponse de rodillas E bueno, hai contact, non? hai contacto, contacto visual aí, contacto, contacto visual. visual. Eh, eu a ver, no vídeo que despois gracias aos de como que non recuperei porque eu non cheguei a miralo por vergonza, o sea, Pero agora xa o tes. Agora xa o teño. Agora, agora, xa o tes, que bon. Pero bueno, foi estas cousas que eu o día de noite boa facendo todo posible para que na casa non se mirara a galega. <laughs> eh, porque a punto pensei moitísima vergonza eh, eh bueno, ao final parece que non foi pa tanto <laughs> pero bueno, a idea que me quedou a mí na cabeza non a memoria pois eh, foi de pasalo un pouco mal ademais co tipo detrás das, do escenario, pois pues, en fin Como era? Como era detrás do escenario? Porque deso falamos tamén no directo e non saliu no directo. Como era David Bisbalt David hasta, hasta Logo, ¿no? Era David hasta Logo. Sí, sí. Eh, ¿Cómo era David hasta Logo en bambalinas? Pues nada? un poco insoportable. Por era muy divo mucho. muy vivo. Sí. Andaba a imitar a, a Rafael o, bueno, de estas cosas. Que... Que... Sí, sí. Vale, pues vale, si tío es feliz, yo soy feliz por ti. ¿no? Es como, como pajaron, o sea, pajaron en bocadillos o en leite a ver, el leite com com Comimos bien, comimos ¿Eh? bien. comimos ben eh, pagaron un par de meses despois, pero pagaron. Hostia, o sea, dous meses para pagar, en serio, tío. O oh máis, bueno, eu Menos mal que Ainda estou esperando que me paguen dun concerto en, en Barbadas do 2007. Hostia. Aproveita para pedir agora. <laughs> oh, es pídeo, pídeo que mellor hai alguén de Barbadas e pode facer chegar, pode facer un clip. para yeah, o sea, pode facer un, un clip agora e mandar yo xa non nos collen ni no teléfono as últimas veces, así que... Jova, que impresentables. Non eh... só a Barbará, tamén Cangas e outros sitios tamén, eh? non... É o meu sitios. Que máis cousas <coughs> pasado este momento bochornoso para Llenidor de David eh, ata logo eh, que máis cousas pode achegar a, a neurociencia da linguaxe para facernos entender algo, para facernos entender máis cousas sobre a cultura, sobre todo isto. Por que por que un unha linguaxe carreta tan ben a cultura. Porque é o modo que temos para expresar a cultura. Eh, nós somos mm, quen somos gracias á lingua. Eh, refírome que quen somos a, a nivel biolóxico tamén, non? Nun momento dado un ser humano, un Homo sapiens ou o que fora, eh, inventa unha cousa que é a lingua e ten unha serie de vantaxes evolutivas, unha serie de vantaxes biolóxicas, eh, e polo tanto, empeza a ter cada vez máis importancia. É unha cousa que despois se retroalimenta. A lingua vai crecendo, segundo o noso cerebro vai crecendo e vai crecendo o noso cerebro gracias que a lingua vai crecendo, non? unha cousa que claro. y, y pode no ser pode que unha sen a outra. Pode ser que o que nos dicía antes al Crickex eh, que fose un pouco o que nos pasa, por exemplo, xa non a, as a, as que foron galego falantes de sempre como como Eva, non e tal, senón a, a xente que falamos dende hai pouco, o que o que dan en chamar neofalantes, aínda que aquí na Lobeira non nos gusta ese termo verdad, non nos gusta super, o termo neofalante. Neofalantes, superfalantes, son falantes. Claro. Eles. eu, ademais, ao final somos galegofalantes Igual que eu Eu me, tome, no... Eu sempre con eles, pero logo sempre defendo Que a maioría deles eh, Cando comezan a falalo, era lingua na casa Igual, é dicir, ao mellor Oían os pais entre eles Ou vivían cos avós, ou un pai falaba Castelán e o outro galego É dicir, que ao final era, era a súa castro. lingua da casa tamén Sí, era o meu caso. Meu pai falaba sempre en galego, miña mai falaba sempre en castelán Mira, e eu estaba eu, aí. Eu, con eh, mantiña conversacións eu. en castelán con, con ambos. Dime, dime, dime. A de meterme cos neofalantes son eu. Eh, vou nos explicar eu moi ben desde a miña visión de nena que non sabía falar o castelán. Ollo que, que temos un novo termo Ollo que temos un novo termo aquí. <laughs> Tiña que meter un, un audio menta por neofalantes. Aí <laughs> o Anro López anduvo fino. Esto se si o pos no Twitter é eh, trending, eh? seguro eh, mentapoleofalantes. Ai, Dios. Eh, o que lle pasa y... aos neofalantes é que precisamente cando comezan a falar o galego e vese claramente como os leva a cultura. E mm. por sempre hai algún que, que son cos que me eu, que parece que descubrí o mundo. Por que? Porque unha vez que o fala, dá con toda esa galiza profunda, dá coas tradicións, dá ca música, dá... e pois vexo contar e di, a ver, chavales, Eso xa estaba aí. De feito, estaba aí porque había xente que facía todo este camiño porque vivían a cultura así. e eu creo que así, en plan local, é o exemplo máis claro de que sí. falar unha lingua, mira, eu empecé coa, coa área do portugués, vale? Eu xa falaba Era era basicamente Eva, permíteme un momentiño. Era basicamente o que ia dicir eu, que eu cando comecei a falar galego, pensaba que estaba eu só facendo cousas en galego ata que empezas a coñecer máis, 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 e vaste preocupando de escoitar, ler e ver máis cousas en galego. E vaste dando conta que o que o que iba a dicir que lle pode estar pasando al Criques, non? Que que te das conta de que onde cando ti pensabas que sabías moito, meses despois daste conta de que eras un inepto, pre, pretencioso, un inepto pretencioso que cría que iba que iba a comer o mundo, porque, bueno, nadie... Ninguén como a min fala de, alcriques da mesma, do mesmo xeito, sí. non? E, e ao final daste conta de que hai moitísima xente que xa ven de volta, cando ti estás indo, xa ven de volta, xa está ata cansada de, de ter as mesmas discusións que ti estás iniciando como novas no Twitter, uh. Verdad, Eva? Esas discusións que, que algunha xente dí, vou no oh, abrir un melón e dís ti, bueno, hai un melonar enteiro aberto xa, dende que... Eu non me canso nunca de ser discusións porque son maravillosas porque sempre porque se xeneran de dende... Claro, máis xenerase dende a xente pois pues que se bota a falalo e tal e está, está moi ben Eu nunca me canso de delas Galicia profunda, porque... Chupito Cada vez que digamos Galicia profunda, daqui a que acabo directo Chupito Eu bebo, pois é... eu cada vez que digamos Galicia profunda, é máis, xa o dixen tres veces, vou beber. E te de cuidado é... co chupito. Non, pero en eh, a min eu non me canso, vale, desas ese sempre o digo, é moi necesario falar do galego e da situación do galego, como é necesario falar do racismo, é do machismo, é da homofobia, é de... quero dicir, cando hai un problema de fondo hai que falalo. Eu iba a dicir, a min pasou-me co portugués eu falaba así como malamente, non malamente, o portugués da raia, vale, que é moi similar ao noso, pois xa para Portugal e collino, ora claro, decido estudiar portugués. É a cousa máis máis tonta que me pasou que me dei conta que que dixe, que, que, que tonta, eu non sabía isto, e resulta que non sabía nadie, é que nas Azores son dúas horas menos que en Galiza. Uh -huh. Claro. E isto foi tan fácil como a poñer máis coita a radio e escoitar Son as sete en Portugal continental e na Madeira, as seis nas Azores. E digo, ah, oh, mira, as Azores. O sea, na radio, din como nos nas Canarias, é dicir, teñen este sistema e, e tal, é dicir, porque ao final, quer, puxen mal ler lendas, comprei o libro de lendas, puxen mal ler lendas, e de repente sei un montón de cousas de, do que pasou entre, entre España e Portugal, e tal, e digo, ostra, tío, que, Que, que pasada, tio, sí, sí, sí. pero que pasada. É inevitável, é básico, sí. pero o exemplo do galego falante é moi bo, porque é un tipo que di pero se ti xa vivías aquí, concho, mm. a, a, ali, tres ruas máis arriba, camin, vés mejora con este conto. <laughs> que isto sí, se sí, hará, sí. que na miña casa xa se dicía así, na miña casa xa facíamos así, ou, non o sei, cousas como eu, eu que vou ás asociacións, non? Toda a vida nas asociacións se recuperaron as, a música da, da que vive ali ou aquel punto de muñeira que facía fómolo aprender eh, todas estas cousas xa existían que pasa que había xente que estaba aquí totalmente, é eh, eh, a lingua é eh, o momento no que se botan a falar galego que daquela saben que a señora Asunción está, que ten un non sei que, que se si queres tocar a empuñada vas ali eh, e eh, volvente loca eu eh, quero dicir os que máis me doen son os que me tratan mal, xa os sabes, non? Que digo, a ver, ainda claro. encima agora ainda me vais tratar a min de, de pailana, xa? Decíanos aquí o Anrod López que mm -hmm. é unha maravilla a cantidade de xente facendo cousas na nosa lingua que hai agora mesmo que há agora mesmo é mágoa de que non haxa investimento para desenvolver ben difundir e publicitar os proxectos de xente tan talentosa. Sí que é certo. Magua que non... Non, non hai. Non no, votan pa aquí. Votan pa outro sitio, non, non hai. é logo que o que lle demen por aí concellos a Jenny, a <laughs> vou, traer, <laughs> vou traer de feito, vou traer de feito outro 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 comentario do Anros tamén que fixo antes, a ver se o topo. Eh, aquí, este, ao fío do que acaba de dicir, parece a que ese diñeiro xa o comeu alguén. Sí, é certo. Eu tiña un amigo que dicía que el comezaría a reciclar e a separar plástico de basura orgánica e todo isto cando deixaran de facer eh, mini contenedores a modo de lapiceiros cos cartos que había que investir en educar a, a poboación para que aprender a reciclar él dicía iso, eh. despois el reciclaba, eh, pero pero el dicía iso, dicía, me cago en tal dan ganas de de deixar de reciclar e non voltar a reciclar ata que deixen de gastar diñeiro en tonterías e empecen a facer a facer o tema. E dicía aquí o Alcriques que por Dios que non entremos <laughs> no tema dos fusos horarios. Por Dios, non entremos no no do fusos horarios. Sí, porque por Dios, por Cristian Dior. Eso. <laughs> Non, bueno, eh, eso, eu dicía como a curiosidade, non? Que logo pensa e dicía, bueno, pois tampouco non sabía por que non me dou por pensar, porque se algún ves biches un, o mapa mundi ou o globo terráqueo tampouco non había que ser moi lista para ver que aquilo xa estaba máis palo. Pero como hai moitas curiosidades, eh, como foi o... Eu sabía que en Lisboa existía o patio do Carrasco, pero eu... Ah, pois que guai, o patio do Carrasco, E aí te quedabas, pero eu non sabía quen era o carrasco. e agora sei quen era o carrasco e agora entendo por qué. E a que estás agardando para contarnos quen era o carrasco. Ah, non, quero decir, porque hai un dito, a que un a que, dito estás esperando? que se di que, que, que é o tal equipo de fútbol é o, o carrasco de España no mundial ou tal. O carrasco era sí. o o que executaba as sentencias de morte. O vale. Ah, era sí, era como, o que se ocupaba as sentencias, a extraña, o verdugo. É sí, sí. normalmente era un tipo que que estaba encerrado e, no cárcere e daquela, mira, ti se queres salir, tens que ser o carrasco, porque nadie quere ser o carrasco, concho. Claro. Dios, dámose a liberdade e dábanlle casa e tiña un salario de de por encima do dun cura ou algo así, eh? Que non hai, que se aboliu anos despois, en plan, xa non se estaba matando a nadie, non? pero o tipo seguía alí en Lisboa, cobrando e vivindo na casa onde está o patio do Carrasco. Pois estas curiosidades que vas sabendo é que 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 nada, que é aprender a lingua e base aí, é claro, é maravillas de toda, pero bueno, entón... eu como non non son tan así, tampoco me maravillo tanto, porque estamos moi ben aquí en Galicia, isto moi ben. Entón agora xúrdeme unha pregunta e esta pregunta ella tirar tamén seguramente a atención avance tururu turu eh aquí que peón que oímos ter nas conversas da Lobeira dentro dun tempo, ainda non agora, pa decembro, vimos ter a Quique Peón e voulle facer tamén esta pregunta ou unha parecida. Entón como se come se si a lingua trae a cultura e grazas á cultura mantense a lingua e grazas á lingua mantense a cultura, como se come que cada vez máis os grupos tradicionais, por exemplo, eh galegos ou, ou gran maioría deles, ou polo menos dos que eu coñezo, vale, eh, fagan a súa vida en castelán, utilizan o castelán para todo, e sen embargo despois eh, fagan cantigas en galego, ou mesmo recopilen cantigas posteriores ao franquismo, posteriores á entrada do franquismo, que xa son en castelán, son cantigas que había anteriores traducidas a castelán. Como comemos iso? Como, eh, está en perigo está en perigo de morte a nosa cultura pola falta de galeofalantes e viceversa? É que, que... Eh, mira. si fala, ni, que, que ni, no, ni Luis de Lolmo. Así, a primeira cousa que me ven a cabeza é que deberíamos tamén pensar que entendemos por cultura galega Porque a cultura galega non ten por que ser solo o folclore ou a tradición dai 200 anos ou dai no, no, claro, claro. 500 anos. Hai unha cultura galega moi moderna cultura que pop. está eh, cultura pop, cultura global que que é moi galega a pesar de todo. Entón, señoras e señores, ese se, señorus, aí Eh temos reguetón que... xa en galego. Temos reguetón xa en galego. Entón, e de verdade que a que pensar que, que entende cada un de nós por cultura ou que entende cada un de nós por música galega, non? Por exemplo, mm uh -hmm. -huh. a cabeza as mulleres estas eh, de que son de, de Foz ou de Ribadeo, as eh, caboverdianas que fan as batucadas. si sí. Son mulleres que levan toda a vida sí, en Galicia. de Celeiro. Sí, que levan toda a vida en Galicia. Eu bueno, Burela. Burela. Eh, Burela, eso. Pregúntame moitas veces, eso é música galega ou non é música galega? Eh, pues, eh, é. Claro, é complexo, porque é estar complexo. está feita en galega. Estar está feita en galiza. En, entón, é, é moito máis complexo por muller, do... Por mulleres galegas. Está feita en Galicia por mullares galegas. E representa algo moi localizado ali, que son esa, esa xente da África que chegou aquí, e se asentou, e se sinten galegos da cala. É música galega que eu representa que sí. algo moi moi da zona, é moi galego e moi honesto. Sí, é como é como se ao final eu ensino, eu traduceira, imagínate por un casual un amigo dun amigo, vale, traduciu, como ben puido, con 21 anos a letra da rianxeira o inglés. Vale? No no me preguntes, no me preguntes porque nin en que situación. O caso é que traduciu esa letra e cantou na e, e rimaba e todo, no mesmo co mesmo ton, coa mesma prosodia, vale, coa mesma entoación a canción, pero cantada en inglés. Pois chegou un momento que a xente que había ingleses cantando a rianxeira en inglés e apareceu ali un fulano que tocaba a gaita e veña por detrás coa gaita e E little ways are coming, little ways are coming, little ways are coming and go. Don't the and Shayra, that you will go to be sick. Vale, que te vas a marear. Eh o caso. No no foi un amigo, eh, no, no a cousa a cousa, bueno, foi foi deplorable despois, pero pero digo, eh iso sería canción, sería cultura galega tamén. Decir, por que non? no, ao final que eh, si collen di aquí usa a os que sempre digo mal di das tan xogueiras cona, pues, eh, pues sí. Isto sería tamén, no, eh, ao final están facendo unha unha un mix aí, unha mezcla entre tradi e e, e novas e, e novos sons, non? Que ao final tamén tamén é cultura, non? Claro, é que todo, é, todo é cultura, ao final. Tampouco podemos pensar Isto que Isto é cultura. que Galicia é unha cousa illada do resto do mundo. Non, Galicia mm. está dentro do, do mundo e eh, eh, nós podemos influir o resto do mundo, pero tamén o resto do mundo nos influencia nos, nós. Por exemplo, hai unha hai unha mm, eh que recolleu no eh Cristina Pato no no disco dela Latina que é unha, unha tarantela siciliana que se titula Marzano, que é igual a muñeira do molete. É igual. É a mesma melodía. Eh, se esa acaba de facer... Bueno, ven de facer... No, no, non sei se si foi o último, pero no, no último disco fixo unha serie de cancións de sons típicos de Sudamérica cantados sí. en galego. Sí. Eh, entón, funciona. Claro, ao final é, é fusión tamén. É dicir, eh, todos os que tivemos un pasado folky, vale? Porque os que pasamos así de 30 e moitos, que pasamos incluso de 40 e poucos, entón, sabemos, fomos nalgún momento da nosa vida fomos folkis, porque si, sí, no ano no, nos anos 90, mediados do 90, foi o boom de Carlos Núñez, de Bueno, eu comecei con con Mato Congrio, que era un grupo que tiña Carlos Núñez, Anxo Pintos e quin quin e e toda esta xente, pero é dicir, os que fomos eh seguidores da música folk, da música celta, ¿no? que se deu en chamar música celta, tamén nos gusta a fusión, é dicir, eso era cultura galega fusionada con outras cousas, non? De feito el, el a muñeira chantada deixa... tocou na Oschesteins con sí, sí. con Carlos Núñez, E non por, por iso deixa de ser máis galega. <coughs> Entón, habería que preguntarse que entendemos por Galicia, que entendemos por cultura galega, que entendemos por... Claro, no, no, pero eu digo, abrindo o habano todo o que estamos abrindo, no? a toda esa cultura, xa non indo somente... Si Sí que é certo que eu, a veces, eh, cando falo cultura, teño na cabeza a cultura tradicional, non? Non me veño a cultura tan daqui porque está aquí, ainda non aínda non a perdemos patela que recuperar. É dicir, aínda non perdemos os novos sons nin a cultura pop pa tela que recuperar de novo. Non? Eh, entón, sí que é certo que a que se está perdendo un pouco con todas esas fusións que, olles, tamén, tamén sendo cultura tamén, moitas veces eh, é como o cartel que dicía ao principio, non? Poñemos tanto o cartel que perde valor e facemos tanta fusión que ao final estamos opacando o tradicional realmente, non? O, o, o que comentaba unha vez Eva no no Twitter, no de de do tradicional, no, do a toda esa xente que fixo as colmas no seu momento, parece que agora non vale nada, no, porque como agora a cultura pop xa é fusionar, xa o o tradicional, no, isto de tocar a lata de pimentón ou de tocar as culleres parece que bah, eso bah, eso na. Mira, o que tan eh, a fusión é, primeiro. Eh, xa eh, lle ven as tanxugueiras por que Porque veñen de onde veñen, porque son cantareiras, porque veñen das asociacións, porque veñen do tradicional. Eh, a min que me gusta pintar, non? E sempre dicía que para poder deformar como el fixo, non? O cubismo, antes había que saber facelo debuxo correctamente e proporcionado, non? E o que di que Picasso caso non sabe debuxar, minte. Claro. O eh. eh. contradi pasa igual, eh para pa poder facer a fusión, o que non podes vir a jora e dicir, "Va, Vou facer -o aquí, saco unha pandeireta, meto aquí dous, sintite... non, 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 sale já están as tan xogueiras porque o mamaron. Porque saben o que fan. Porque aínda non perde a esencia do tradicional porque elas lévano daquela. Eu eu sempre moi a favor da fusión, a oh, es unha cousa justa de máis, outra justa de menos. Quería dicir que moi a favor das das cantigas tradicionais en castelán que representan unha época na que os galegos iban a Castela é para que os entenderan ali, vale, cando iban as seituras e todo isto, e... por eso hai cantigas que agora ven unha en galego, e despois está, ou van en castrapo, e representan e... unha época na que eu supoño que tamén eles irían alá, e... Oi, enriqueceríanse, e nos bail... bailamos xotas que teñen, sabes, moito do resto de España, e todo isto é así. O mundo Bueno, agora xa nada, porque agora vivimos nun mundo moi global, ainda que estamos aquí na esquina, sacados chupitos. Non hai Galiza profunda, cocho, estamos aquí, temos de todo, temos estación de tren, aeroportos, temos aeroportos demais. Si, temos un peredorios sí, demais. Sí, si, si, ainda que ainda que a xente ainda que a xente, que a xente fora de Galiza pense que que estamos atrasados e todas estas cousas, Eh, temos internet, eh, en Galiza, e de ahora é decir, é decir, Eva, Eva está dende Carballo aí conectando, eh. Uh -huh. no, e non está fora, é dicir, non está metida nun cabazo nin nada disto. Iso pasa na Lobeira fibra, porque o... na Lobeira temos un problema cos eucaliptos. <laughs> no, bueno. e respecto deso da Galiza profunda, vou dicir que ás veces, Me ao mellor, deberíamos facer autocrítica e ver ata que punto nós mesmos vendemos eso, porque ás veces a xente é tan purista, tan purista que o polvo á feira. A prancha xa oímos tal. Uh, ah, pero non mo botes nunha pizza, ni me... Né? Eh? Es carallo, está... Marisco, carallo, oye, somos tan puristas que oye, a cada vez os podemos Coboa que está a galipizza de polvo con grelos e queixo de tetilla. Aí o deixo, eh? Do eh, é o máis da decente, vai dicir que estrajache uh, o polvo, os grelos... Estamos salivando, eh, okay, menos mal que xa cei. Claro, menos mal que xa fez. Somos... Os galegos somos moi puristas, moi puristas ca gastronomía, moi puristas ca nosa mus, moi pur... e ao mellor vendemos sen querer, eh? E ao mellor hai que facer este exercicio un pouco de auto vendemos e, esa cousa, non? De que nós estamos aquí e a nós nin ja, nos move e a min se coseche la centola e agora lle fixaches non sei que a mezclaches con tal, a min escarallaches unha centola porque eso é un pecado, que eu tamén caio a veces nestas sí, cousas. Si, sí, eh? si, sí, mira, dinos aquí, Quirtas, que o único polvo estrajado é o que non se bota, e iso é... Iso é para o martes que ven, non tamo rombos. Pero, pero non podo puñer os rombos, non me... É no no, na non hai rombos. Tra... Non, eu e deixo aí a xente que opine, pero no, como unha un autocrítica, sí. a min mesma tamén, eh? Pon aquí, pon aquí al críques es que xa estamos falando de comida, Galician Ship Intensifies. <laughs> sí, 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 dende logo. Estamos aí a tope. Estamos a tope con temas que nunca se tratan entre galegos, verdade? A comida, que cousa. Nunca eh, se falou pero, de comida. É que é así, non? Porque tamén, cando se fan os anuncios de turismo de Galicia ou mismo ao, o mismo anuncio no, do GADIS, ao final dí... sempre estamos caendo nos mismos tópicos de sempre o que ven a dicir Eva, vense a comprobar co iso, no que dicía Astilla ni no de no dos, no dos anuncios do Gadis, pero máis que niso, botade un ollo, por favor, en Instagram, buscade Galicia no buscador de Instagram e mirade a cantidade de páxinas e páxinas que hai con milleiros de seguidores que publican todos os días dúas ou tres fotos precisamente da Galicia profunda, porque poucos eucaliptos se ven nessas fotos para, para a cantidade de eucaliptos que hai. Pouco se ven, eh? porque ti para sacar unha foto en San Sadurniño que sae algo de monte e non teña eucaliptos, ois, tens que facer unha composición aí, ollo, eh? eu penso que hasta tens que utilizar cromas ou algo xa, para porque que non dá, non dá, e, e, e unha, e outra, e outra, e, e ves páxinas e páxinas Secret Galicia, Galicia Wonderful, California, un milleiro de, de, de perfis que o que fan é lucrarse dese, de vou citar a Eva cando me dixo gañán polo Twitter hoxe ese, dese de gañanismo no? que moitas veces nos invade e sí. que nos mesmos, como di Eva non? nos mesmos nos poñemos a, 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 o pena coxa non para, para tropezar e para no, tiramos, tirar nos mesmos con este rollo que... É que non quero dicir que a Galicia profunda. Eu vivo eu vivo en Carballo, que non é, isto non é Galicia profunda, aquí temos de todo. Temos cine, tem, bueno, supermercados, bueno, unha cousa sin xeito, temos carrefour e coristán con coristán, coa. Eu teño entradas, Olá. por exemplo, para Japan Weekend. Que na Coruña xa vén havendo de hai anos, todos os anos, pois para esta xente otaku e todo este rollo antes era o, o F. Potaku, agora o Japan Weekend, creo que para o caso que é, que é a mesma organización. Tenho iso, e ademais na Coruña, e que eu sempre os critico, pero desde o cariño por exemplo, podes ver nos parques a xente nova bailar o Bocaloi, vale? Se hai como ese... É que dan que nos parques que, a bailar o Bocaloi, é vocaloi, esa música coreana que se fai con sintetiz, sintetizador e tal, quer dicir, a xente en Galicia, sabes? A parte de comer polvo e, e, non sei, a puñerse ali nas frajas a sombra e todo eso, quero dicir, sí. tamén, pero nunca tiramos nada, de verdad, non tiramos nada en esto, non, non sei, eu vivo en Carballo, Carballo, Carballo ten, por exemplo, un dos festivais de teatro máis importante a nivel nacional de España, vale? Por poñer un exemplo hoste, está aquí, está aquí. Hai, hai compañías de teatro en España que esperan para vir o outono de teatro que estaba sendo estes días a Carballo. Quero dicir, somos máis que... Ca... E temos tamén Ponte Romana, e Pan de Carballo, que xa, a ver, as señoras xa non, non fan o lume no forno, a ver se me tal teñen fornos no, eléctricos e eléctricos. Non, eh? non, non. No. Eh, claro, ver. pero entón, vendemos mal. Entón, eh, a pregunta era porque ti mira pa aí, empezamos falando de neurolingüística. Fixen a pregunta de, entón corre o risco o galego eh, é dicir, se o galego desaparece de levar con si sí moita da cultura e viceversa, se a cultura galega de tanto fusionarse eh, difumínase non como a un río entrando noutro eh, corre o risco de o mellor arrastrar parte desa lingua? Jenny. Eu creo que é máis fácil que desapareza a cultura se desaparece a lingua que que desaparece a cultura se desaparece a lingua. Ou seja, se desaparece a, a, ben, a lingua... A ver, espera, de... espera, a ver, espera, sí, repito outra vez, repito outra vez. Porque eu estaba, estaba como meme agora mesmo, dicindo, vamos a ver, espera. <laughs> Un Necesito lingua traba, agora... <laughs> Igual o dixe mal, eh? A ver, que non te extraño, porque eu estas horas debería estar na cama. Eh, a ver, que... Se perdemos... Dos aquí. se perdemos a lingua, probablemente perdemos a cultura. Porque entraremos a formar parte doutra cultura distinta. Claro. Que terá algunha claro. alguna... Eh, terá, sí. Terá, terá alguna... Terá, terá. reminiscencia do, do galego ou non, Pero pola contra, mentre conservemos a lingua, vamos sempre a conservar algo de cultura seguro, por moito que se fusione, por moito que se mezcle con outras cousas. Eu é un pouco o que dicía Castelao tamén, non? A frase célebre que agora non me acorda pero esa que mentres sí, tenamos día... a lingua. Sí, mentres... sí. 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 sí, sí a tamén, que o pero... día <laughs> Sí, a frase tamén, pero Pero agora mismo un... non quero vir e non eh, apuntéis. Era de no, entendas que somos o que somos, é eh, por obra e gracia, da, lingua. lingua. Eso. Ah, por iso temos a Eva neste, neste, neste programa. Por iso temos a Eva. <risa> <risa> Vamos a ver. eu, un de unha opinión dos sobre dos do rei, Espera, espera, que decía dos do rei... dos do rei que estábamos a falar outra vez de lo del gallego desculpai tive que sair 30 minutos Pois pues perdíxete 30 minutos vos eh? Eu non quero dicir nada, pero vas ter que ver en diferido aí eh, da lleva. Eu quería dicir que o da fusión, a mí pareceme que, cal... o sea, se perde a lingua, perde a cultura. Isto isto é así. O da fusión non, é máis, eu estou segura que nos leva por outro camiño, e se queres apuntas aí pa cando fales co Quique Peón, que é o de querer buscar máis, é dicir, xa fusionei o o Maneu de Cambre, xa tá, xa fixen e buscar, se imagínate que isto empeza a ter éxito, daquela eu quero buscar unha canción moi boa que se cantaba naquela aldea para eu facer algo con isto eu creo que é o contrario que tira, que tira do, do tradicional e, de Quique Peón porque cando se empezou a, a facer concursos de, de baile e de música o que empezou a pasar é que a xente iba ás aldeas recoller a música e recoller os puntos de baile co cal aquela cousa que podía parecer así como oe, poñerte agora aquí a competir a ver quen baila a millora muñeira o que fixo precisamente foi que se recollese esto Quique debe de ter moitísima música que recolleu en Bergantiños iban e gravaban pois imagínate, terán aí VHS e se... eh, iban e gravaban a xente cantando e gravaban a xente bailando para eles logo aprender eh, Aquí hai unha muñeira moi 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 antiga, das máis antigas que hai, que se bailaba en Limiñoa, que eu creo que de feito creo que a recolleron eles, que a recolleu xa Carandaina e que agora bailase por toda a Galiza, que se perdía, porque de feito e que era unha muñeira? un baile, porque eles recolleron a música, pero tamén recolleron o baile gravando a xente, para logo aprendelo, porque para os concursos. Pois eu creo que a fusión é o querer triunfar actualizando que nos daría todo o contrario, que alimentaría moito seguir tirando. A pregunta para aquí que, que é un peón tamén sería que pasa con esses archivos eh, se si debería realmente, bueno, non o sei, que vai pasar con esses archivos cando non este aquí que peón, non este a, Non sei, Xabiar Díaz ten moitir, Díaz sí. moitísimas cousas destas tamén. Que vai pasar con todo isto? Como podemos, non sei, se eu quero aprender agora un pouco? Non sei. Eh, dínos aquí Toño Muiños que como perderemos a lingua, absorbéndonos co castelán ou fusionándonos co portugués? Esperemos que non. No, esperemos que non, ninguna das dúas. E dinos tamén, Daniel Tres Martí, que a cultura non son tamén hábitos e costumes interiorizadas non sempre conscientes. Certo. Dende logo. Certo, certo. De feito, aí está a cultura que temos na península de falar alto e berrando, donde faz son Alemania, e eh, dinche, pero, perdón, estás, estás bien? De, de feito, perdón. eu teño unha anécdota moi moi curiosa con esta cousa eh, hai alá 2012 gañei unha plaza nunha orquestra nunha orquestra barroca eh, A mirando parte da xente. Que é a da foto, que é a da foto, non? Non, bueno, o da foto, eso foi feito en ala, ah, que ah, <laughs> se quer ah, que conto despois. Ca... Non iba fiado aí, cago. En... E <laughs> eh, eh, nada, pois había xente un pouco de, de toda Europa, non? Pois italianos, franceses, polacos, ingleses, holandeses, alemáns, austríacos, tal. Eh, un día unha rapaza polaca vén xunta a min e dine "Pero por que te comportas de maneira distinta cando falas cos dous españoles que cando falas cos holandeses?". Eu "Como que me que me comporto de maneira distinta? Non entendo que me queres dicir". "Sí, sí, porque cando estás cos españoles pois todos son berros, todos son eh, esticulas máis, falas máis alto, falas tal. En cambio, cando estás cos, cos alemáns ou cos holandeses, pois pues, o teu ton é máis calmado, esticulas moito menos, tal. Mm. Pois, pues, eu nunca teña pensado. Claro, pasaba mismo. inconscientemente facíalo. Claro, é o que di o que di Dani e Martín, non que son cousas interiorizadas das que sí. eu non era consciente. É que forman parte da lingua e que forman parte da cultura que ten que ver con esa lingua en concreto. O feito, sí, sí, por sí, sí. exemplo, que un alemán escoite unha frase, se está falando con alguén, escoite a frase do outro hasta o final, ten moito que ver coa lingua, non é só so educación. Ten que ver que se o alemán usa verbos eh, separables e a preposición vai ao final, eu para saber se o tipo vai subir o autobús ou vai baixar do autobús, teño que esperar a, esperar a preposición que vai ao final da frase. Claro. En, por la contra, en español o en galego, cualquier lengua que tenga ese tipo de orden, con saber que verbos, verbo ya está, ya puedo interrumpir, ¿no? <laughs> Vaise. Vaise. Entonces, son cosas que tienen que ver con la manera de, que tenemos de comportarnos, pero tienen que ver con la lengua que usamos. O bueno, o por lo menos déjame pensar que tienen que ver con eso. De aquí al es que a personalidade cambia tamén cando falas en outro idioma, está claro, porque ao final os holandeses, por exemplo, teñen o espacio vital, non, esa zona esa zona que que nos rodea cando estamos a falar, en España é eh, prácticamente eh si estiro a lingua, lambo o lóbulo da orella. Sen embargo, ti non lle podes falar así a un holandés ou a un alemán, é dicir, pensan que lles vas a agredir, que lles vas a facer algo cando foi da, da, do inicio da pandemia aquí que se dicía que había que estar separados por metro e medio e tal, houve moita coña en Trento con iso, porque, claro, aquí a mentalidade é ainda moi, moi austríaca, non? Entón, era, o chiste era tipo, eh, pff, que mal os trentins que ahora van ter que estar separados un metro e medio para falar en non tres, que sería o normal. Claro, va máis de ter que xuntar máis, non? <laughs> si sí. Bueno, mira, eu eh, levamos unha hora e once falando e como quero respetar o que me dixeche de que o horario europeo marca un pouco os biorritmos aquí, entón, eu propuxen a Jenny facer un xogo, vale, Jenny, para que non o saiba, eh, traballa nunha nun, nun xardín de infancia, non? Nunha escola sí, infantil. escola infantil, si sí. Vale, e ela traballa moito coa, eh, vou non de novo, coa, a ver, onde deixei? coa neurociencia da linguaxe, da linguaxe con, con esas crianzas, porque esas crianzas en que idioma falan normalmente? Normalmente italiano, pero hai moitos deles que so, sí, pero hai moitos deles, sobre todo estes dous últimos anos que son fillos de de inmigrado, de inmigrantes, sobre todo do leste de Europa e asiáticos. Entón, claro, bueno, entón, a maioría a maioría falan a maioría falan en italiano, vamoslo deixar aí. <laughs> Unha lingua latina, parecida, parecida ao galego, parecida ao español, mm. vale? Unha lingua latina. E, Jenny, que, que é o que faz cando chegas á clase? Hallo, wie geht's euch? Wie geht's euch? Vale. Hallo! E <laughs> como sería, como sería mestra? É eh, dicir, di que euch que? Como estáis? Como estades? Mm, como mm -hmm. ¿Di, Como é? Podes repetir? O sa, a saúda? Wie, wie geht's euch? Wie geht's euch? A ver, ti, Eva dáse che o, o, o alemán. A min dáse me fatal, o. Oh. Vendas para xo no co portugués. Entón, imos facer, imos facer para que xoguedes vos tamén dende den da vosa casa, vale? Vexades o chocos que sodes falando alemán. Eh, isto non vale para a malvada profe que, que é profe de alemán. Eh, non, non, non vale pa ela. Sinto, outra vez faremos un xogo, pois non sei, con Suahili, algo, algo que que poidamos xogar todos tamén eh, pero hoxe toca este. Entón, eh, o que sí que pode a malvada profa corrigirnos a entuación ou mesmo descarallarse de nós no chat, vale? si anda por aí, pode, pode faltarse De, deixamos de aí a cousa libre entón vai facer aquí a Jenny ou, ou vamos a intentar facer, se che parece Jenny unha, unha, unha dinámica destas, pois, para aprender o que sei algo, eh, cores ou números ou non sei, o que se chocorra algo sinxelo, eh, tampouco te veñas moi arriba ver, que eu empecé que eu... a falar galego hai cinco anos, eh, tampouco. A ver que eu non é que non, non dou clase de alemán. Eu vou entro na clase eh, e, falo alemán cos nenos, ou sea, xa, non, non vou ali a enseñar alemán. Claro, claro, pero entende, pero enténdente. <laughs> sí, sí, enténdeme porque, bueno, ahora xa, xa veredes que, por exemplo, unha... Entón, imo xogar, imos xogar e ides no, no, no chat, O o que o que vexades que hai que, que poñer no chat. Tampouco. So, jetzt stehen wir alle auf. Wir gehen Pipi machen und dann die Hände waschen. Vale, entón, estás dicindo. <laughs> eh, a ver, que credes que está dicindo no, no chat vou pedir o, o vou pedir, non sabes, o o como chat. <laughs> eh, penso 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 que o que estás dicindo é que agora ímonos <laughs> levantar todos, imonos erguer, E ibmos a ir lavarás más. Algo más antes. So, ahora estén ya alle auf. Miren pipi machen y dann die Hände waschen. Pipi machen, eso pipi no entiendo. Machen, pipi machen, pipi Ah, vale, botar, botar o alcohol. Botar o hidroalcohol. No. Pipi. pipi. Ah, vale. Que después, de mechar, que después de mechar. Vale, vale, Son nenos. Eh, dixo aquí o dos do rei. Agora, agora erguedes vos e desmexar e lavades as más. Sí, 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 sí. Oh, pero, bueno, oh, es, no oh, es, pero temos... Estou me dando conta que que son. eh, pista, yo, yo, en pie pista. Bueno. En pie pista e lavar manos. Esa é es boa, bueno. vou deixar en vídeo porque sí, sí, sí. é sí, sí. o es que dixo, isto isto que estades vendo agora é o que dixo e isto é es o que entenderíamos. Pues en pie, pista e lavar manos. Carretera. Sí, sí, sí. A ver, outra, por exemplo, a ver. Como nos gusta a tontería así a todo, eh? espaciado, los. Que pasa? Que perdiche? no? Lous a mí soname a mea, é que, é que, a ver, ao final é unha lingua, é unha lingua es as linguas germánicas o sea, teñen moito que ver coas anglosaxonas, non? Sí, sí, Algo, algo, un pouco. É caso. Vas espaciot. Vas es los, warum weinst du? Por que choras? Por que choras? Claro. claro. Eu claro, sempre mira. tamén axúdome sempre cos, cos signos, porque ao final Claro, son pero, pero está moi ben pero está moi ben, está moi ben. Eh, eh, había unha, unha historia que tiñamos eh, cando, cando eu navejaba, agora ben historia, ben historia do, do yayo, eh, do, do abuelito, do abó. Eh, cando eu navegaba, hai, hai unha parte do que fai un buque de guerra que non sempre non sempre no. Nunca estamos a matar xente, polo menos os españois e hai unha parte que se chama o trozo de visita e registro, que é a que vai, pois, eh, por exemplo, en Somalia, era un, un grupo de xente que ían polos barcos pesqueiros buscando eh, signos de que foran piratas en vez de, en vez de pescadores, que había moitos, vale? que iban de pescadores, pero resulta que tiñan armas por un tubo, etc. etc. Pois había unha, unha cuartilla do, do tamaño dun folio, máis ou menos, con símbolos, con símbolos e con, e con unha persoa facendo cousas. Entón, o trozo, aínda que levaban un lingüista, pero que, claro, normalmente era un lingüista que falaba árabe, pero, claro, en, en África non se fala árabe en todos lados. A parte, as, as dotacións de moitos buques eran paquistaníes, eran tal... Entón, había unha, unha manchea aí de, de, de idiomas que non, que non se podía abarcar todo. Non? Entón, que facían? Pois, levaban estes pictogramas, e, e doblábase de tal maneira que podías manter unha conversa sin de buxos nada máis, facíame moita gracia e recordoume moito o que acabas de facer non? das vaguas, o de tal si sí que é un apoio que é moido é moi doado de entender así sen embargo, se sí. si é un tipo falando nada máis, claro, aí xa imposible Eh, despois eu teño tamén o meu objetivo é presentar o alemán como unha lingua fácil e asequible para eles, o sea, o que non podo facer é asustar a nenos de 3, 4, 5 anos co alemán. Claro, claro. E, teño, e que ademais, e teño, e teño, teño conmigo... que ademais estás comigo, que chamades atención, chamo de atención en italiano, non uso nunca o alemán porque non quero que teñan o alemán co, co estereotipo de lingua eh. agresiva, etcétera, etcétera. Eh, aí entronca co que dicía Eva que moita xente está a usar o galego para, para reprimir para berrarlle as crianzas e despós eh, falanlle en castelán as crianzas normalmente pero reñenlle en galego entón non, sí que un... é certo que iso crea un estereotipo malo, non? de sí. dicir galego malo si, sí. que é un pouco que eh. temos visto nas, nas pelis de Hollywood, nos alemáns sempre son os malos, non? que digo unha cousa eu e eh, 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 dimo ti que eres... Eh, que falas alemán, non? Mm. E que estás nesa zona, nesa zona que tamén pois hai alemán, non? E tal. Sí. É, é cousa miña ou si sí que é certo que cando os alemáns se veñen arriba falando alemán parece que están cabreados falando. É dicir, é, é un é, soa soa como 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 forte, como moi forte, non non delicado. Porque é unha lingua principalmente consonántica, ten moitas máis consonantes que vogais, mentres que as linguas latinas son máis vocálicas. É que digo então, che isto porque estou a ver en Netflix un un documentario que sobre Franco, que só está en alemán e está eh dobrado, está subtitulado en español, sí. pero non está dobrado o español, é dicir, hai mesmo historiadores que falan alemán, español, que que falan alemán, que flipas a velocidade de que falan español falando alemán, é dicir, en alemán cero xa. E e vas, claro, vas lendo aí tal, pero moitas veces din os rollos e ti, é que sona ata máis, ata que foi máis dura a ditadura en alemán, que cando xa contaban en español. Bah, eu creo que é unha cousa que temos nos na cabeza. O sea, sí, creo ser, que pode das ser. das frases que dixen eu ahora mismo non hai ningunha que No, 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 no. Fose agresiva, entón é un pouco esa. A idea que nos venderon do alemán sempre foi que é difícil, que é unha lingua agresiva, que é unha lingua dura, que... Pode ser isto... Jo, isti katze herzig. Jo, isti lübe, isti schön, di katze, di katze, miau. Ah, Porque o gato. Que bonito é o gato, non? <laughs> non, pode, sí, sí, sí. non pode... Está, está un, un pesado un pesado hoxe. Non lle dixe suficiente estudio, Eva hoxe. Basta, non, ves, é que hoxe tuve unha mañán, bu, non me foi moi ben a cabeza. Este é o jato máis culto de Berjantiños, polo menos, a mellor de Galicia, incluso. É eh? o eu, eu as noites leo en portugués, aos michos. Ben. Sí, Eh, eh, eh estou... Un amigo meu fixo o chiste ese unha vez, di, menos mal que non estás aprendendo alemán, porque se juro que se espantaban e marchaban da cama, me dixo. Ves? Que hai un eso que estamos falando agora. Sí, sí, sí. E logo Quizáis... se estudia con mi hijo. Mm. En, en, en liña co que está dicindo Jenny, non? Eh, aquí o que apunta dos do rei tamén, non? Que eh, ven a ser o mesmo, non? Porque temos na cabeza as películas de nazis, e eh, a Ramstein. Mm. Sí, sí que é certo, sí que é certo. Pode ser un estereotipo que temos te montado cunha programación neurolingüística que nos fixo mm. alguén. <laughs> pois pues si sí. mm que había moito sí. había moito cine propagandístico cando as guerras e nas posguerras. Entón pode vir por aí. Eh, imos ver que nos día malvada profe que di considerando que falamos con 50 decibelios máis é ben valente dicirmos que o alemán so agresivo. Claro, pero é valente de ninguén como a min, non? Eso non no o no diga en o fala. No, eu eso estaba dio... pensando, estaba pensando no, na, nas feiras, que chexe agora un alemán, así que nunca veu a España, chexe unha feira, no, estou bueno. eh, pensando aquí, pero calquer en, en Andalucía, eh, calquer mercadillo des... En Sicilia eh, mesmo tamén. Pero bueno, parece sí, que está todo o mundo friga. reñendo que o tipo compra por se si acaso. Tantos, para lo allí, de compro por se si acaso porque le unhas hostias. Que pon aquí, Jenny? Que pon aquí? Es leve? Die Maschinen... Maschinen, no sé si se quiere referirse a las máquinas, a los intérpretes, sería los intérpretes, los traductores automáticos, vaya. Que vivan ah, los traductores automáticos. Ah, que bueno, sí, eso se... Dice Amro Por... López, tenemos aquí, aquí posibilidades, no hay problema. <laughs> eh... Porque en traducir dáseme bastante mal. Bueno, aquí é máis xente, a Google tamén, eh. <laughs> Sinón que lle pregunten as pantallas, as pantallas cheirade. Home, si, sí, cheirade. Es que as pantallas traducción... del que que son pantallas cheirade. As pantallas. A traducción dicía de... o oh, fai pouco alguén no no Twitter, unha traductora dicía que ter un alto nivel nunha lingua non te convirte en traductor, que por eso precisamente hai unha eh, carreira de traducción e interpretación, porque claro, a traducción leva moito máis que ca... no, pero... Claro, que a coller... Eu, eu a sigo ver. a, a este portugués que é traductor, el, non? E, eh, ten un, un artigo moi bon no seu blog, onde fala de que eh di saudade non ten traducción di, porque non temos por que traducir sempre unha palabra por unha palabra. Por eso hai traductor Si. Sí. Traducir podese traducir Pero todo. En, enfío aquí o que di a Malvada profe, debo debo eh debo explicarme porque a xente que para moito pola lobeira xa sabe que son un fala barato, que eu falo primeiro e <laughs> despós teño que explicar moitas cousas pero sí que é certo. Eh, eu estive en tres anos en Países Baixos traballando e sí que é certo que os alemáns pode ser que foran as persoas ainda ainda soando moitas veces isto, no? de, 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 que, de que digo eu que soa forte, non digo que soe alto, digo que soa como gutural, como moi, moi Porque son, son máis altos na sal, Claro, salen, non son tan seseantes. A min, por exemplo, dicíame que falaba como unha metralleta, que estaba que era no, cando eu falaba. Sen <laughs> sí, embargo, eles son, debo dicir que todos os alemáns que eu coñecín no meu entorno laboral, no, na base na que estaba destinado, eh, eran os tipos máis educados que se pode botar unha a cara. Sempre, Fran, por favor, si tes un momento e me podes axudar entón eh, claro, eu cando falo, falo dos alemáns que eu coñecín eh, cando traducía cancións tradicionais galegas ao inglés e coñecíamonos noutro ambiente completamente diferente e, e chegaron a, a correr ríos ríos de viño e de outras cousas por aí e claro, nese, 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 nese rollo máis distendido non? si sí que é certo que que desmadrase moito máis todo, no? pero, pero debo darlle a razón a, a malvada profe que non é que non é tan non é tan tan é, é máis o que do rei o que di a Jenny que era máis de, de como unha idea metida nosa na cabeza, non? Sí, pero como nos pasa con moitas outras linguas, eh? tamén o decir, que sei o francés, oh, el, o francés, non sei que tal. Pois pues vale. Di aquí dos do rei que saudade e morriña existen en varias linguas. Por exemplo, a, a, ma sí, a, a Malvada Profe contou nos aquí que si sí, co que traductor automático fai unhas boas desfeitas e que é fácil sí. cachar un alumno, bueno, dende logo, e eh, cacharedes se sí. si o traduzo. Eh, un pa calquera cousa vou o traductor despois corrixo o traductor, pero é, é o problema que moitas veces négano. A min pasoume o ano pasado, eh, estaba dando clases de inglés eh, preguntei a un dos rapaces que significaba chip e eh, dixome buono di mercato os eh, pues, oh, que agora cruzo o seu italiano polo medio bueno, leo, mentras, leo mentras aquí a malvada profe que di que gutural comparado co holandés no, eu cando digo gutural digo gutural comparado co español o, o holandés xa é moito <ríe> decir, <ríe> eh, vos días vos días señor era jujajet meillau jujajet meillau menier Entonces, ya con eso, ya ahí dijo todo para decir: Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás, señor? Era Jujajet Meyau, eh, Jut, decía Jut, a me Claro, Era demais, demais. Eh, Rise aquí, a profe. Dime, dime, Jenny, ¿qué decías? No, nada, no, que es eso? Cuando yo pregunté, yo, rapaz, no, pero te estás buscando en, en Google Translate. No, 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 no. Venga tío, que. No, se, se me dices que no, eh, estás a hacer la peor, Inda. Sé que os estás claro, buscando. Claro, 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 Porque claro, claro. Después, según te ves, no voy a confiar en ti. coye antes a un cosio que aunque mira de traducir en Google sí. Translate. No, en galés eh, no así que Sí, gira, giraet, debe de ser esto. En galés tengo bueno. mismo significado que morriña. Mira, Pai. Joder, lo que vamos a aprender mañana vale. con Dos do Rey y con, y con María Sabarís. ¿eh? <laughs> no os digo nada, pero mañana tenemos conversa con este hombre, ¿eh? y con la compañera de podcast María, ¿eh? que también tengo mucho que contar. Hoy ¿eh? yo ahí, ¿eh? ahí yo digo. Que tenía un, un podcastazo también, ahí fuera de mapa. Ai, no cara, é ai, a malvada ¿sí profe, se decir eu, agora todo mundo sabe idiomas aquí ou que é a malvada profe, que sabe moi. E <laughs> aquí apúntase Daniel Martín. eh, <laughs> <de tan chao. risa> Que é esa grandiosa palabra que temos no dicionario da RAC. Que bonito. Pero non está bochechas. Non está bochechas, claro. Eh, jogad... <laughs> Vale, venga. <laughs> Juega de, mellau, <laughs> sí, totalmente. É que é que iso, eh. Bueno, ya nos estamos yendo aquí, ¿eh? Sí, well, pues well, ya estamos en el galego de toda vida, di aquí a Malvada Profe. Sí, sí, no. <risa> <risa> Doval Miñor. Tal De <laughs> Mañufe. Sí, <Sí>, sí. sí. <laughs> debe de ser de Randulf, Ali cerca de Moeche, donde se donde si di que vengo o segundo apellido de Miñanay, debe de ser de por allí. Eh... <laughs> Galiza Meta Profunda. Ya estamos. Joder. A ver. Bueno, eu penso que isto partiu xa. Isto, comezamos falando de, eh, vou non ler de novo, de Neurociencia da Linguaxe, eh, coa Jenny Dorf, que sempre son as risas falar contigo, encántame. Eh, eh, Eva, que tal o pasaxe? Aprendiche algo? Pois pues aprendi. Estuve sí, estuveche moi calada hoxe, eh? Hoxe vou cobrar eu máis que a ti, eh? Bueno, ti claro. verás, claro. quedas para No, mira unha cousa, mira unha cousa. Mi pues, no, non, porque vou... eu porque era moi curioso todo o que iba contando, ya ainda falei a Bondo, ah, teño que dicir eu deste falei a porque era moi curioso todo o que estaba a dicir. Eu además como estou aprendendo un idioma, eu quero pensar que a min isto me val pa algo na vida. Sempre vale, joder. Os idiomas valen pa moito. a ver, a ver se me xoro no, no, Brasil. Din que nos bilingües ou plurilingües, ademais de me presentas un pouco De na vida. Ok, que, que, Polo menos é a gañar guay. un par de anos máis. Mira, xa medrei unha cuarta. Xa vou ir para cama con un <laughs> sorriso. Eh, digo... Joder, iba a decir eu que te viñeche moi arriba ao principio, Eva, eh, comparándote a Galloso aí, e eh. despois estuve eche calada toda a entrevista, toda, toda a conversa calada aí, atendendo todo o peso, bueno, pero... eh, todo o peso do programa de hoxe que tiñamos mega guionizado. Eh. Sí. <laughs> Con que Eu... aquí. Viña aquí a aprender, a aprender cousas, que a mí parece moi curioso todo isto, que son moi consciente desas de cousas, de pero a mí dame justo saberlo. Eu viña aquí a escoitar a Jenny. Se eu, e na má que viña para adornar, para que quedaran as tres pantallas, porque como eu patiño un Twitch, claro, a ver, eu tiña que vir, pero claro. tiña pouco que dicir desto. Pero Viñas que... No, pero bueno, eh... ¿qué, ¿qué tema tocar? Porque eso ya lo sabemos. ¿Qué tema tocar no siguiente Patiño en Twitch? Porque íbamos a traer a quien? A Vaya, Posiblemente. A Baya, exacto. Posiblemente sí, venía de... a Baya. Estamos un ¿no? Con Vaya. Sí, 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 sí. Penso que... hablar e eh... del do tema de los ataques. De esta polémica que, que siempre sale cuando de repente sale... Eh... unha española falando en inglés, que ela ten un vídeo moi bo sobre eso, cun acento español que flipas, pero entendíaselle todo, non? É dicir, tá, e o outro día viña, eh, tamén fixe un vídeo que viña polo outro lado, que era o falar galego, pois co teu sotaque, pois, o, pois, co que tes, porque cada un falará co que ten. Pois, que logo xa queres profundizar nunha lingua, Aí xa hai moita fonética e moito tal, pero que para comunicarte non pasa nada. Eu son a primeira que deixei o inglés, cando o deixei fai moitos anos, porque todo o mundo se descarallaba de min. E, e ademais, asimilei para min que se me daban mal os idiomas, eu dixen, a min dáseme mal os idiomas, a min dáseme mal, e abandonei todo, e incluso cando, o tempo que estive en... en eu, eu falaba portugués de puta máis. Pero tampouco nunca me animei a nada máis. E tamén o falaba caixete de Portugal, pero sebaba un amigo meu, bueno, libre me Deus. Mm. E non é certo, porque ademais teño bastante facilidade para a fonética, para a movela, porque, bueno, porque xa temos unha fonética bastante rica, non como o francés ou así, xa temos moito moito tiro na fonética, eso xa o temos. E eso foi por culpa de risa de min. E ten razón, vai, a cada un fala o caso de entenderse. Depoís xa, a ver, entenderse, enténdase, eh? se eu mañan chego alón un sitio de fala inglesa e me podo comunicar para chegar ao hotel e comer, pois pues xa está ben, hostia, despois xa sí, se quer andar máis, pois pues terás que andar o camiño, pero rirse deso está moi feo, e imos falar desas cousas. Bueno, e eh... a valla é de lume como a min, eh? ten, ten, prende lume, entea, eh? entea. Ese eh? día vou ter que falar con meu abogado para <laughs> <laughs> pa crear unha cama legal. <laughs> na que eu non teña nada que ver co que se dixe aquí, eh, dino, dúas cousas, dínos a malvada profe que a única discusión é que mm, na, ulla. na ulla pronunciamos welt <risa> <risa> con e <laughs> aberto, welchstan, eh, e os do <laughs> Bloque oriental din que non, din que welchstan. <laughs> claro, claro, claro. <risa> <risa> que me imagino a dous tipos falando ali, sabes? Que non é con é cerrado, que Welchstown, disi con é na taberna. Pois, e quiso e quiso dar para programa de humor, eh? E aí acaba o humor costumbrista xa. É dicir, facer humor con Welchstown, eso xa é é fiar, fiar moito xa, eh? Eh, é... aquí Toño Muíños, por iso me ría antes que eu borro má veces, porque é que É que teño unha praia, o aire na praia ten moita calima. Non agora que están están aí atrás, están por aí atrás as Canarias. É. E ven con moita calima, entóns por veces fai así como como o tema da da sabes, da como se chama, do boiro da da Bretema. E e dicía que estaba feito con CGI, non son de carneoso. Eh, por último, por último, di a que Tiro con Alberto porque falas galego ese da xunta. Todo inventado. o galego es inventado. Sí, o estou vendo. Eu estou vendo o sketch. É eh? que vos, a veces, non vos dades conta o que vivir na miña cabeza. Porque eu agora mesmo xa estaba vendo os dous paisanos ali discutindo, pero acaloradísimamente con unha copa de licor de ervas, por exemplo. Bueno, non, se si son de zona interior de licor café vale, discutindo ali que igual xa está unha de toda a vida con é cerrado, tal, que no que con é... a non facedes máis que inventar o jallejo tal. Si, sí, si, sí, esto, eu vexo eu vexo eh, por último, dicíanos dos do rei de onde é a Jenny e por favor, Jenny, para despedir moitas grazas por vir o patiño en Twitch, que nos pasamos cinco minutos Eva, sempre dura sobre unha hora trinta, pasamos unos cinco minutos tío Entón, de dende de, de onde de, hoxe estamos facendo un tridente aí un un triángulo entre Carballo, entre Carballo que é aí eh, aquí, que é, está aí a Evan en Carballo, eu estou en Madrid e Jenny dende Trento. Dende Trento. Está en Trento e, e traballa nunha, nunha guardería, nun xardín de infancia, nunha guardería, como, uh -huh. que sería máis correcto? dicir guardería ou xardín de infancia? Xamen de escola de infancia. Vale, nunha escola de infancia e, sí. aparte, é viola eh, principal, ainda, sí. Ora mesmo estou un pouco <laughs> parada. Estás parada, pero bueno, sí, mancache, pero bueno man, sí. mancache un dedo, que o vimos en redes, que mancache un dedo sí, fazendo bueno, pichicato domingo... e a dolor. O domingo Dios. voy a, a tener la honra de acompañar a grandes saxofonistas del mundo. Así que... Dios. ¿Y vais a poder ver? ¿O es privado? Eh, supongo que el vídeo terminará saliendo en YouTube en algún momento. Pero, pero en bueno, directo no creo. Porque es dentro de un curso. Sí, sí, a ver, algo... Te que aparte de, de, de la última recomendación que me hiciste da Sonata para helicóptero, <laughs> ya... De beso. De beso. <laughs> <de bezo. ríe> de por escoitar, se non sabedes de novo, se non sabedes do que falo co do concerto do helicóptero, pasade polo directo, bueno, pola conversa que tivemos a Yenimaseu, porque hai un concerto, hai unha sonata ou como era? Bueno, é un cuarteto nomenclada. para corda, o sea, cuarteto de corda con helicóptero. Con helicóptero van os tipos tocando, van os tipos tocando o o chelo e todas estas historias, vale, dentro dun helicóptero. Bueno, é é unha é unha fumada moi grande. Cousas que se facían daquela Non, para, contestarlle contestar, para contestar brevemente entón a, a dos do reis sería unha historia moi larga, pero bueno, eu... Eh... Meus pais, a miña naia de Bayona, meu pai era de Vigo, pero, bueno, ta, eh, a familia dele era de, da zona de Ribeira. É eh, da zona de Ribeira, vai. É, eh, pero eu nací en Suiza, crecín en Suiza, eh, estiven estive en, en Galicia só dos 12 aos 23 anos, e despois marchei viñeme, primeiro fun a Austria e agora levo 10 anos en 30, 11 anos en 30, ese é un pouco para resumir casi nada <laughs> Bueno, pois, eh, bueno. Con, con isto, eh, moitísimas grazas, Jenny, por pasarte e por... Nada, e por, gracias a vos por invitarme. E por contarnos todas esas cousas. Gracísimas a Eva e ao Jato, que hoxe quixo estar tamén ao Jato no directo. <laughs> E a vos eh, vémonos mañá con Juan dos do Rei e con María Sabarís eh, eh, capitanes do podcast moi recomendable fora de mapa eh, que teño que escoitar Eh, os dous últimos, vamos, que os teño pendentes pero antes de mañá escoitos e agora ímonos de raiz vale, como digo, vémonos noutra e apertas, e ímonos de raiz ao llago do recuncho O sea que unidevos aí a raíz que nos imos co Iago. Unidevos aí imos mandar apertas da Lobeira. Apertas da Lobeira a Iago. Veña. Chao.